Pleno da Corporación, que ten 6 puntos na orde do día. O primeiro, excusaron a asistencia aos membros do PSCT, que non poden acudir. Polo tanto, primeiro punto, dotación de contas da resolución da Alcaldía, da resolución 1498/24 do 22 de novembro de 2024, a resolución 1693/24 do 19 de decembro de 2024. Alguna cuestión? Benegar? Bueno, a mí sí que me gustaría decir que, como todos sabemos, isto houve un erro no primeiro email e nos chegou 2 días despois, entón sí que entendíamos que esta dación de contas debería vir no pleno seguinte, polo tema de ter máis días para poder botarlle un ollo. De todas formas, sí que lle botei un ollo e, bueno, non puden comprobar todo, pero sí que vexo que xa temos, onde puxen o papel, que xa temos a adquisición dun local para un centro de día, para que busco o papel para daros a referencia. Aquí estaría, sería o expediente 2024-G003/001632, que, bueno, que o Concello fai un desenvolvemento e compra unha parcela aí na Rúa do Atallo, máis o edificio que hai. E a min sí que me chama a atención saber, primeiro, isto é un desenvolvemento, é unha aposta de cartos importante encima da mesa, que son 180.000 euros, e sí que quero saber que quen vai correr cos gastos de rehabilitar este edificio, máis cal é o plan que se ten para facelo efectivo aos fins que se lle queren dar, posto que se pasas hoxe en día por aí, pois non parece un sitio moi apropiado para un centro de día, visto hoxe en día, claro, iso ten que ter unha obra. Queremos saber quen vai asumir esa obra, como vai a ser e se hai plazos ou se aínda se está estudiando. Pois sí, como xa avancei, hai un convenio asignado coa Xunta de Galicia, conforme pagan a totalidade do inmueble. Haberá en 2025 unha segunda firma na que asumirán tamén o coste 100% de facer o centro de día o inmueble. A diferencia, os servicios de inspección da Consellería, porque, a ver, un centro de día non vale en calquera sitio, como xa temos comentado, ten que cumplir unha serie de parámetros que, según a inspección, os cumple perfectamente. Lóxicamente, ten que acometerse unha obra. Primeiro hai que comprar o local e despois facer a obra, que é no que estamos. En breve faremos o anuncio. Oficialmente está asignado, xa, o sea, non hai ningún tipo de problema en ese sentido. Alguna cuestión máis? Simplemente para que me quede un pouco máis claro, entón entendemos que este ano se compra, ao largo do ano que ven a teoría é que se rehabilite e entón estamos falando a partir do terceiro ano de intentar telo en funcionamiento, non? Intentaremos no segundo, pero iso xa van depender da obra en sí, claro, do que se tarde. Alguna cuestión máis ao respecto? PSOE? Tamén. E por intentar ampliar un pouquiño datos, sabendo xa aproximadamente as medidas do local e demais, a previsión de capacidade do centro de día? Pois a previsión, de momento non a vou avanzar, pero sí que che vou a decir que as 26 persoas que están agora mesmo en centros de día en outros concellos, como é Rois, como é Santiago, estarán cubertas máis tamén. Prefiro agora mesmo non cerrar unha data, aínda que, indudablemente, xa temos pensado. Data non, perdón, número. Alguna cuestión máis ao respecto? Moi ben, pasamos ao segundo punto. Ditamen da proposta da Alcaldía de acordo de aprobación do Post Plus adicional 1/2025 para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios. Cerqueiro, por favor. Boa tarde a todos. Pois, bueno, como xa se falou na comisión informativa, nos corresponde no Post Social 114.000 euros, como 311,71, e, bueno, se pode destinar a distintos fins, non? Entón, bueno, foi falado co Departamento de Informática, porque eu sabía que había unha necesidade de cambio de equipos informáticos do traballo do personal día a día, que estaban moi obsoletos.
e que era necesario a un corto prazo cambialos. Entón, poden entrar neste gasto, non? Entón decidimos pois valorar todos os equipos que hai que cambiar, que non son todos os do departamento, pero si a maioría, e ten ese custo de 5.687 euros, que ademais se gasta nun local, nun comercio daqui de Teo, que dirían os cartos aquí. E entón nos quedan 108.724,71, que a idea do equipo de goberno é meter o 100% no SAF, no Servizo de Atención ao Fogar, non? Sabedes que é un gasto considerable para as arcas municipais, hai que facer un esforzo que entendemos que hai que facelo polas familias, dende logo, e polos veciños, pero económicamente falando é unha cifra contundente, estamos falando de sobre 400.000 euros que lle corresponde ao Concello de Teo cubrir. Entón, bueno, metendo estos 100 poucos mil euros, queredos ou non, quitamos un pouco desa presión económica que sufren as nosas arcas municipais. Benega? Nos, como xa temos dito en outras ocasións, son as vosas cuentas, decidides gastalo así, e como os nosos votos tampouco vos fan falta para nada, ímonos a abster. PSOE, por favor. Pois nós estamos totalmente de acordo con que se invirtan da maneira que vos estimedes máis oportuna. Imos apoiar a proposta e nada, unha vez máis salientar a importante achega da Diputación da Coruña a todos os concellos, no noso caso en Teo, pois é un aporte importante e que sempre vai en beneficio da veciñanza, por tanto, imos apoiala. Cerqueiro? Sí, por supuesto, como en todos os concellos de Galicia, o PO social ven da Diputación da Coruña. Por certo, unha cifra que fai anos que nadie sube. Perdón, vale, sí, na todos os concellos da Coruña, pero bueno, na Diputación de Ourense tamén hai concellos de Galicia que tamén teñen unha cifra no PO social, que goberno o PP aumenta esa cifra, na de Lugo e na de Pontevedra tamén. Pero bueno, por eso non quixen dicir máis, é verdad que a parte do pastel que a Diputación nos quere dar, e nós, dende logo, non vamos a dicir que non, e vamos a intentar gastala, invertila da mellor maneira posible para os veciños de Teo. Sí, en todo caso, un diñeiro que nos corresponde, lóxicamente. Bueno, votos a favor? 12 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións do Benega. Por lo tanto, queda aprobada. Seguinte punto. Punto número 3. Ditamen da proposta da Alcaldía do Plan Normativa 2025. Bueno, sabedes que isto é un trámite que, aínda que non se viña facendo o ano pasado, xa o fixemos, de obligado casi cumplimento se tes pensado, como é o noso caso, que temos ordenanzas dende 2015 que están desactualizadas, pois basicamente en este plan poñemos 6 ordenanzas que habría que adecuar e que intentaremos facer o que podamos. O exercicio pasado fomos quen de actualizar, me parece que 3 ou 2, agora mesmo estou falando de cabeza. Polo tanto, xa iremos vendo pouco a pouco as que son, bueno, pues cada unha que vayamos modificando. Alguna cuestión? Benega? Bueno, nós non temos nada que decir, se que nos botamos en falta algunha cousa que temos dito nos plenos, que se dixo, non vou a decir máis, xa iremos falando ao largo do ano cando volvan a saltar os problemas, porque nós non estamos gobernando e evidentemente non vamos facer as normativas, pero sí que botamos en falta algunha que se ten falado aquí, que se dixo que se tiña pensado facer ou non, pois non figura na lista, polo tanto, bueno, entendemos que son as vosas prioridades. PSOE? Sí, bueno, nos entendemos que é unha proposta interesante, pero o voso goberno, a vosa proposta, iremos vendo normativa a normativa. En este momento nos abstemos. Bueno, basicamente, primeiro será empezar a casa polos cementos, non polo tellado. Entón, en vez de aprobar novas, o primeiro e máis razonable será abordar, dado o volumen, ademais de traballo que temos, será abordar as que estemos desactualizadas, porque estamos falando de 2015, casi nada. Despois, se damos implantado novas normativas, pois claro, sería perfecto. Procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 6 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto.
Punto número 4. Proposición da Alcaldía de adhesión á Asociación de Concellos Galegos Afectados pola autoestrada de peaxe AP9 e aprobación de estatutos. Pois, basicamente, adhesión a esta asociación, como o seu propio nombre indica, non persigue outra cousa que ter xusticia con respecto ao que nos corresponde como concello afectado polo impacto da AP9, que, como sabedes, nos recorre de norte a sur. Sabedes que este ano xa pagaron o 100% do IBE BICIX, pero queremos retrotraernos varios anos atrás. Por iso é importante, basicamente, como dicía fai un momento, facer forza entre todos os concellos afectados nesta asociación. Dende o primeiro momento, eu teño ido a varias reunións na Begondo, xa quedou claro que non era cuestión ni de cores, ni de outra cousa, que buscar simplemente a unidade para facer forza defender os intereses dos municipios integrados no ámbito desta asociación e, en particular, de todos os aspectos municipais relacionados coa autoestrada e co peaxe AP9. Destacar que no caso de Teo a AP9, como dicía, nos atravesa de norte a sur e tamén sabedes que truximos a pleno unha moción aprobada por todos para que o Ministerio de Transporte nos fixera unha salida da autovía, que xa realmente está feita, sería basicamente asfaltar. Sin coste, lóxicamente, esa salida para os veciños de Teo e tamén sin ser lesivo para os intereses da contrata da AP9. Xa que eles seguen cos puntos de cobro habituais. Polo tanto, este tipo de cuestión, además de xestionar, por exemplo, este tipo de moción e facer forza, sabedes que además a elevamos ao Parlamento de Galicia e despois a elevaremos tamén ao Congreso, pois esta asociación tamén pode ser, lóxicamente, un elemento máis, unha ferramenta máis para facer forza e presión. O custe anual, porque va proporcionado ao impacto e ao que despois recibiremos, en el caso de Teo, suporá 288,74 euros, realmente anuais. Polo tanto, consideramos que, toda a cantidade é importante, pero que é pouca tendo en conta todo o que podemos recibir nas arcas de impacto, nas arcas do Concello de Teo. Tedes aí tamén un informe de intervención que é positivo. Polo tanto, alguna BNG? Eu entendo que primeiro hai que votar a inclusión na orde do día, non? Pois sí, efectivamente. Pois me colé, hai que, bueno, da igual, ya queda explicado. Vota. Bueno, es la urgencia, básicamente. Bueno, ahora votamos a urgencia, efectivamente, a urgencia. Tócame falar. Sí, pero non pasou por comisión, hai que incluílo na orde do día. Sí, es que non está dictaminado, non pasou por comisións, efectivamente. Hai que votar a urgencia, non a incorporación. Ratificamos a inclusión. Vale, bueno, pois xa escoitades. Ahora sí que me toca a min, supoño, no da... Pero votamos. Vale. Votamos primeiro. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? 3 votos en contra. Polo tanto, queda ratificada a súa inclusión. Ahora, BNG, perdón, eu expliquei a urxencia e casi as cuestións. Bueno, nos primeiro que non llevemos a urxencia, que isto debería pasar por unhas comisións e discutirse aí, máis que nada, porque, bueno, aquí temos os estatutos e a min as cousas que realmente sí que me interesan, aparte de poder ler os estatutos, é que temos aquí un par de puntos que hai un informe de Secretaría do 17 de decembro e de intervención que se incorporan ao expediente, pero en este expediente eu non os teño, entón pois tampouco tuve tempo de pedilos. Por eso está ben que as cousas se vayan ás comisións, máis que nada para darnos máis tempo a mirar estas cousas. Entón, o da urxencia para nós xa queda totalmente descartado, porque non temos o tempo necesario para poder estudialo ben. E agora, si vou co fondo, podo ir co fondo xa ou seguimos ca urgencia? Vou co fondo. Despois, nós non entendemos que faga falta meterse nunha asociación de concellos afectados pola AP9 para reclamar únicamente o que é o impuesto que xa di a lei que se ten que cobrar, que en caso de que non se pague, pois entendo que se pode facer unha denuncia, que se poden adscribir o resto de concellos. Tamén investigando un pouco como nace isto, pois bueno,
É interesante ver que está capitaneado por quen está, que é o alcalde de Abegondo, que é do PP, que, bueno, ten uns intereses algo ben diferentes. Isto non loita contra ningún dos principios que levamos falando anos, polo menos no BNG e tamén en Teo, como non, que é a gratuidade da AP9. Isto só se trata de cobrar un imposto. Entón, se vos xuntades todos os concellos para conseguir a gratuidade da AP9, non só para os concellos por onde pasa a AP9, senón para todos, pois eso sería realmente interesante. E aparte de que en estos estatutos, pois sí que podía poñer tamén, por exemplo, que se loita porque os concellos nos que está pois teñan un acceso na AP9, non, pero se trata únicamente dun impuesto que xa a lei garantiza que se paga e que, como se di, desde este ano se cobra ao 100%. Eu entendo que o imposto será cativo ou será o que sexa, pero entendo tamén que só teredes que negociar ou volvo ao mismo, interpoñer unha denuncia para que se arregle a situación. Entón, non entendemos ben de que vai isto da asociación de concellos. A nos máis ben nos parece que é unha asociación máis sin ningún tipo de fundamento, vaya. PSOE? Bueno, nos queremos discernir, entendo que hai diferencia entre a gratuidade da AP9 e o que solicitamos aquí, o que presentades aquí. Entón, nos o que imos a apoiar é a adhesión a esta asociación porque entendemos que a unión fai a forza e que entendemos, independientemente, como manifestastes antes, que independientemente da cor política, se facemos forza entre todos, imos acadar, conseguir este impuesto que non se nos estaba abonando. Simplemente, e quero discernir o tema da gratuidade da AP9, que entendo que aquí non debería entrar. Por tanto, imos a apoiar. Pois sí, entendemos o mismo. A unión fai a forza. O primeiro, a gratuidade que anunciou o BNG que había conseguido e que por eso lle deu o apoio a Sánchez na primeira legislatura e agora na segunda, sempre co mesmo, pero nunca se traduce en nada. Aquí non estamos falando da gratuidade, aquí estamos falando de retrotraernos hacia atrás e que nos paguen, nos viñan pagando 13.000 euros, 13.000 e pico, e este ano pasamos a cobrar 200 e pico mil euros. Polo tanto, creo que merece dar a batalla, mellor en conxunto que por separado, como en outras moitas cousas, indudablemente, e, bueno, lamento que non entendades así, algún compañero voso de partido sí que o entende tamén, pero, bueno, en calquera caso, queda bastante claro o tema. Aquí o que estamos pedindo é retrotraernos 4 anos atrás, co que eso suporía, podes votar a conta, e, aparte de iso, non é o mismo ir a un xuicio varios concellos afectados que ir de un en un, xa só polo custe que vai ter xurídico. Polo tanto, desta forma, aparte de facer máis forza, que do que se trata, e máis impacto, máis pegada, lóxicamente teremos máis... A mí que no capitaneo deixe de capitanear como se nos hubiese convocado Goretti, exactamente igual. Ás veces os árboles non deixan ver o bosque, polo que vexo, pero non é unha cuestión dese tipo, acabo de decir, non é unha cuestión política, é unha cuestión de interese. E Teo aquí está xogándose moito, aparte de outro tipo de cuestións, como que acaba de falar, o que acabo de falar desa salida, que tamén pode derivar en facer máis forza. Por lo tanto, intentaremos que as cuestións vayan, lóxicamente, que é o ideal e o idóneo a comisións para dictaminarse, pero, bueno, nas comisións tampouco realmente... A ver, que tedes máis tempo para mirar, sí, pero aquí es que non hai ningún tipo de ocultismo. Aí tedes todos os informes podense solicitar, como sempre, luz e taquígrafos. Alguna cuestión máis? BNG? Simplemente reiterar que seguimos pensando exactamente o mesmo, entendo que hai unha postura diferente. Nos entendemos que ten que ser unha demanda colectiva para retrotraerse esos 4 anos atrás en base a algún argumento jurídico. Crear unha asociación para poñerse a chorar por algo, pois non entendo ben, pero, bueno, está ben a cousa. Eu chorar pouco, PSOE, por favor. Vale, procedemos a votación. Votos a favor? 12 votos a favor, por lo tanto queda aprobada. Votos en contra, 3 votos en contra. E pasamos ao seguinte punto.
Mocións, neste caso traemos unha moción de urxencia, a repartes. Facemos un receso de 5 minutos para que alexades con calma. Vale. Bueno, pois agora vou a xustificar a urxencia e despois a votaremos. Evidentemente, isto sí que é unha urxencia, xa que, aunque nos diriximos ao Ministerio de Transporte, concretamente do Goberno de España, o pasado 4 de abril de 2024, con un informe do arquitecto municipal e facendo fincapié un pouco no que nos pedían os veciños afectados, que non era outra cousa que modificar o proxecto, porque eles realmente non queren esas pantallas ali en riba un pouco, non sei se estuvestedes por ali, pero evidentemente lles veñen moi en riba das propias casas. Entón, bueno, eles dicían o ben no poñelas, por lo tanto, non sería ningún custe no proxecto, ou, sino, en todo caso, bueno, pues de un material que foise menos visualmente agresivo, por decirlo de alguna maneira. Que fose un material, por exemplo, traslúcido, que deixase pasar a claridade, porque, bueno, insisto, non sei se estuvestedes por ali, pero son unhas pantallas moi altas, totalmente opacas, que non deixan pasar a claridade e que en moitas casas van a quedar na sombra. Bueno, esta mesma semana tivemos constancia por parte dos veciños de que finalizaron unha,
é que o 7 de xaneiro van a comenzar e continuar coas que teñen previstas en esa localización. Entón, por eso non queremos esperar ni un minuto máis e, sobre todo, ante a falta de resposta por parte do Ministerio de Transportes, nos queremos darle máis, se cabe, insisto, xa mandamos o 4 de abril de 2024 unos informes e unas alegaciones que carentes a día de hoxe de ninguna resposta de ningún tipo. Incluso os veciños nos comentaban que eles mismos habían enviado pola súa conta escritos e que tampouco obtiveron ningún tipo de resposta, e tendo en conta que o 7 de xañeiro está aí, sabemos por lo encargado de obra que teñen a intención de seguir colocándolas sin avenirse ni siquiera a esto de poñerlas en un material traslúcido, que sexa un pouco, aparte de que, o proxecto en sí é un pouco extraño, porque ti se ves a pantalla está fronte á casa, pero en cambio o normal sería que fose un pouquiño máis hacia os lados, si quere aliviar dese impacto auditivo, pero non é así. Por lo tanto, nos estamos de acordo co que están pedindo os veciños afectados e por eso queremos traer aquí esta moción. Vamos a proceder a votar a urxencia. Votos a favor? 15 votos a favor, por lo tanto queda aprobada. E agora dou paso á lectura da propia moción. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para solicitar unha revisión do proxecto de protección acústica do eixe atlántico de alta velocidade. O Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible, concretamente a entidade pública empresarial adscrita a este departamento, o Administrador de Infraestructuras Ferroviarias ADIF, presentou no ano 2022 o proxecto de protección acústica do eixe atlántico de alta velocidade no seu tramo de Padrón Santiago. Tamén hai que decir que el Concello en ningún momento contestou a isto, non fixo ninguna alegación en tempo e forma nese momento. Neste senso, estando en execución as obras de colocación de paneles acústicos como elementos de protección no tramo do eixe atlántico de alta velocidade que discorre polo término municipal de Teo, recibírense diversas queixas respecto ao tamaño e a disposición de ditos elementos de protección contra a contaminación acústica, en especial en referencia ás viviendas situadas no lugar de Francos número 115 e 117, así como o lugar de Osebe 145. As pantallas previstas serán pantallas opacas dunha altura de 3 metros no caso do lugar de Francos e de 5 metros de altura no caso de Osebe, altura que sobrepasa en máis de 2 metros a actual existente. A súa colocación coas características previstas no proxecto suporía para as citadas vivendas unha importante perda de calidade na súa iluminación e mesmo na súa amplitude visual e, polo tanto, do benestar xeral. Tendo en conta estas observacións e tras manter xuntanzas cos veciños e veciñas afectados, o Concello remiteu unha petición o pasado mes de abril de 2024 ao propio Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible, sen ter recibida contestación alguna a día de hoxe. Por todo o exposto anteriormente, proponse ao Pleno do Concello de Teo a aprobación do seguinte acordo. Punto número 1. Instar ao Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible a revisar os cálculos de illamento e propagación acústica para intentar buscar outra solución que, cumprindo os condicionamentos legais en materias de ruído e contaminación acústica, supoña unha menor afección aos veciños do Concello. 2. De persistir nas actuais condicións que esas pantaxas sexan traslúcidas, o que permitiría que a luz solar poda pasar igualmente e sexa menor o impacto visual negativo de cara a esas vivendas. Nada máis. Benega? Entendemos perfectamente o problema dos veciños e, evidentemente, pois, que se revise a situación. Se eles, ademais, o solicitan, entendemos que é de xustiza, o sea, que ningún problema. Contarán co apoio do BNG, claro. PSOE, por favor. Sí, nos, por supuesto, entendemos que é unha petición veciñal e apoiaremos. O que sí me gustaría facer dúas cuestións. Primeiro, aquí se fai referencia a determinadas vivendas. Non sei o número de vivendas que se poden ver afectadas e se só son unhas cuantas as que deciden reclamar
ou si son estas realmente as vivendas que se ven afectadas. Son as afectadas e as que queren reclamar. O sea, que non hai máis vivendas que estas afectadas. Que nós teñamos constancia e despois de estar por ali na zona. E outra cousa, falades dunhas propostas que me parecen, si estiman os veciños que son as precisas, me parecen as correctas, pero o arquitecto municipal ve viable esta proposta de modificación. Que facemos? Sería viable e sería factible? Home, claro. De feito, xa mencionei que o arquitecto municipal na primeira petición que mandamos ao Ministerio facía un informe que está a vosa disposición cando queirades. E, lóxicamente, os veciños xa que estaban bastante desesperados, por calificarlo de algún modo, e entendible, ademais, xa incluso decían, aínda que persistan na medida e demais, que o fagan un material translúcido, porque as casas realmente quedan opacadas totalmente. Procedemos á votación. Votos a favor? 15 votos a favor, polo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte. Alguna moción máis? Pasamos ao seguinte punto. Punto número 6, rogos e preguntas. Benegá, por favor. Despois quero contestar ao Benegá unha consulta unha pregunta que fixo outro pleno. Ou queres que che conteste agora? Contestame agora. Vale, mira, me falabades de os problemas de televisión en Rariz. Entón, os problemas do repetidor nos din que pode ser porque a tecnoloxía 5G colisiona coas bandas de frecuencia que utiliza o propio TDT. Ás veces pasa que ao implantar o 5G deixase de ver a tele por TDT porque entran en conflicto, ao parecer, ambas tecnoloxías. Igualmente, dende o Concello de Teo, concretamente dende o Departamento de Informática, lles pedí que contactaran con Chega 700, que, para comentarlles estes problemas e intentar buscar unha posible solución. A organización Chega 700 dá solución a este tipo de problemáticas. Polo tanto, estou un pouco á espera de que lle digan se hai alguna solución viable para este tipo de cuestións. E logo tamén brevemente, porque me preguntachedes varias veces pola pantalla que hai en Cacheiras, que, estuvimos buscando o ordenador que estaba dentro, os funcionarios non saben onde están, que si se levou a arreglar un sitio, que si se levou a outro, unha serie de cuestións que aquí ahora tampouco cifran, o caso é que non está, e dime que para repoñer eso serían unos 8.000 euros, e que tampouco con esa estructura nos dan garantía de que non se volva a mollar, que eso é o preocupante, por eso quero comentar aquí en pleno. Entón, creo que vamos a tomar a decisión de retirarla, porque en todo caso, si queremos buscar unha alternativa, casi compensa poñer unha nova, pensar en eso, que non arranxar unha cousa, meter 8.000 euros que non son 500, e que despois volva a pasar o mesmo que era o que pasaba, que entraba a humidade, en teoría tiña que ser unha cousa preparada para estar no exterior, pero, polo que sexa, fallou. E agora sí, Benegá, por favor. Agradecer as respostas, a verdade que o da pantalla está ben sabelo, porque se non vai ter ninguna utilidade tela aí tampouco máis ben estorba que outra cousa. E o do TDT, os veciños que non nos escoitaran, como mo siguen preguntando, diremos yo de viva voz que se está traballando no asunto, que tamén lles vai a gustar. Nos dividimos os rogos, eu traio un que era que o temos todos, que era unha moción reconvertida en rogo, que, a exposición de motivos eu creo que non a vou ler tipo moción, simplemente vamos a explicar un pouco, porque todos a coñecemos, que temos unha carencia de información, sobre todo dos horarios do transporte urbano, metropolitano, todo tipo de transporte nas paradas, pero non só nas que están novas, porque cando se comenta estas cousas a xente diga que se están arreglando, claro, pero que non só pasa na AC841, pasa en general en todo o Concello. Xa se dixeran plenos anteriores, cando gobernaba aínda o anterior grupo de goberno, creo que tamén o dixestes vos desde o PP, que o tema do QR a ningún nos convencía, e máis aínda entendendo que nin é obligatorio ter internet, nin é obligatorio ter un smartphone, nin é obligatorio saber usalo. Entón, partindo desas bases, sí que nos gustaría
que se levara a todas as marquesinas do Concello, a todas as que teñen un sitio físico para poder poñelo, pero nos monolitos tamén haberá que buscar a forma de poder poñelo de algún xeito. Algún tipo de díptico con información clara onde están os cruces de líneas e todas estas cousas, porque se ben é certo que se non somos usuarios habituales, tú vas a túa parada, sabes os teus horarios de bus pola conta que che ten, pero como me pasou a min hai pouco, se ven un amigo a casa, colla aí o bus e búscatela a vida, porque non está nada claro. Ainda usando internet non está nada claro, porque sí que é certo que vas a unha páxina da Xunta ou de Monbús, pero tes que abrir subpáxinas para mirar os enlaces, bueno, que se yo podemos facilitar a xente, eso tamén incentivaría o uso do transporte urbano. E máis que nada a nosa moción iba, bueno, o noso rogo vai encaminhado a eso, que teñades en conta unha partida para facer eso, que fagades un diseño atractivo e o máis legible posible, que sabemos que é difícil, pero tamén todos viaxamos e vemos que nos metros é máis complicado e ao final está claras máis ou menos, con as leves nocións. Entón, pois solicitamos basicamente que se poña esa información en todos os sitios accesible e de forma visual. E tamén aproveitamos para solicitar que algunhas paradas que non están ben claras ou que están sen rematar, pois se podedes ir pouco a pouco poñéndolles algún tipo de señalización máis clara. Que eu aí tamén teño que decir que non teño moi claro se é que a parada non existe en ese lugar determinado ou se é que o bus, pois por X motivos decide parar 300 metros máis adiante, sabes? Como non o sabemos, pois nas que sí que existan e non haxa ningún monolito, ninguna señalización, poñer algo para señalizalo e xa aproveitamos ese soporte, ademais, pois para poñer a información dos horarios dos buses, por exemplo. Este sería un. Bueno, pois con respecto a eso, totalmente de acordo. Faime gracia o de modelo atractivo, porque créemelo e que levamos unos cuantos. Además, o vemos con ollos, por exemplo, eu que non son usuaria do transporte urbano urbano ou metropolitano, polos meus horarios do transporte público. A ver, vamos a ver. No, con isto non me entero. Entón, bueno, sabemos desa necesidade, tes toda a razón, pensamos exactamente lo mismo e é o que estamos intentando achegar, aínda así, cando hai un autobús que é o bus Lanzadeira, que se sabes que estamos esperando un pouco a como se comportan os datos, se é susceptible de ampliación e demais, pero o resto do metropolitano, que xa están reordenadas as paradas, xa tiña que estar. Estamos en elo. Non sei se a concelleira de Transporte quere comentar alguna cuestión máis, pero, bueno, estamos de acordo e tede razón. Hola, boas tardes. Mira, o da señalización das paradas, que un autobús pare nunha parada e outro noutra, iso é porque a ruta ven así, non é porque queran parar ou non. Imagínate, pois hai dúas rutas que ao mellor salen da parte sur con 10 minutos de diferencia ou menos, e para que non se xunten na mesma parada os dous autobuses, un para nun e outro noutra, ou algún é parada de transporte escolar e non de transporte metropolitano, vale? Co dos horarios, decir que efectivamente xa miramos algún exemplo, mirando xente que non utiliza o transporte para ver se era visible, se se entendía, se non se entendía, pero claro, a ver, é moi fácil no Lanzadeira, pero no metropolitano, imagínate meter 55 rutas nunha mesma parada, faime falta a marquesina toda. E aínda así non sei se me chegará para empapelala. Entonces, claro, a ver, estaba buscando unha forma un pouco adecuada para que, aparte de ser visible con tantos horarios que ten, porque pois, o usuario que vai a mirar e que se dé a conta do autobús ou da ruta que pode coller. Pero, bueno, teño aquí os exemplos e todo, porque o mandamos, o volven a mandar, para facer ver se o entendemos. Bueno, no momento que isto estea, o pegaremos. Nos monolitos, que é o que vai a ser o do Lanzadeira, que é o dos monolitos, eso irá pegado. Non vai a ir nin atornillado, nada, irá con un vinilo no cal se poder retirar. Vale. Plastificado. De todas formas, entendemos que a xente non ten por que ter internet, e menos para un servicio público, pero, bueno, o que sí, cando teñamos uno que creamos que se entende, non temos ningún problema en que tamén o vexades vos, bueno, con o propósito de aportar o que se poda a este respecto. Bueno, hai decirvos que non perdades a esperanza que nas grandes cidades é un Cristo e ao final sempre atopas algún que dices, hostia, mira que ben explicado. Entón, bueno.
Si atopo algún que teña por aí, mandarei vos, porque eu recordo que en algún dos países que vivín sí que tiñan cousas claras, sendo moi complicado. Bueno, seguindo un pouquiño o tema, tamén quería comentarvos que xa o levamos en plenos anteriores e sí que é algo que nos preocupa, porque sobre todo ahora é noite moi cedo e temos o problema de todo tipo de sinalización, tanto vertical como horizontal, nas vías de servicio da autovía. Sobre todo onde están os parques e onde máis stops hai, máis cedas, pois os que non se ven prácticamente ningunha, a hora de noite, pois a xente ten un pouquiño de medo de andar por estas zonas. Entón, como xa o levamos falando o tempo, a ver se lle podedes botar un ollo. E pola miña parte, eso sería todo. Agora van falar os compañeiros. Noelia, por favor. Hola, boa tarde. Pois dúas cousiñas tiña para comentar. A primeira, no Parque da Torre en Cacheiras, que nada, hai unha tapa dunha alcantarilla que está rota, e para comentárbolo, porque ao final é unha zona na que vai moita xente, nenos, pais, pois pode ser perigoso. E iso por un lado. Vale, pois totalmente de acordo. De feito, hoxe tivemos constancia, nos mandaron as fotografías, e xa dixemos que con urxencia ir a tapar todo eso, porque efectivamente é perigoso. Vale, e logo por outro lado tamén queríamos comentar un feito que xa saíra noutro pleno, polo menos que eu recorde, e ao final pois é que nestas datas, no Nadal concretamente, temos a situación de que nas bibliotecas pois quedan pechadas. Por un lado a Mediateca do Grilo e despois tamén a do Estilos, pois pechan. E ademais, nestas datas que para moita xente, especialmente aqueles que estudan grados universitarios, xa non falo de opositores e demais, pois teñen que estar estudando todo o tempo, entón non poden utilizar os servizos que hai en Teo realmente e teñen que moverse ao concello do lado. Entón, pois nada, para telo en conta para próximas ocasións, pois é algo importante. Pois sí, tedes tamén razón, estamos facendo todo o que podemos e algo máis. De feito, algún traballador do Concello achegouse, cambiou, digamos, sempre falado con eles, indudablemente, o posto de traballo para que non pechasen as bibliotecas, esa biblioteca concretamente, pero temos os traballadores que temos. Ninguén está exento de ter unha baixa por unha caída, polo que sexa. A capacidade tamén de contratación, hemos intentado tirar de voluntarios de unha serie de casuísticas. Somos conscientes, de ningún xeito volveuse a repetir o que pasaba en outras legislaturas, que era que pechaban e acabouse o conto. De feito, temos contratado, aquí está a Concelleira de Cultura, que se o pode comentar, a varias persoas, pero tamén chega un momento que as cousas son as que son. Queres comentar algo, Marga? Sí. Efectivamente, pechou estes tres días porque, o que está dicindo a alcaldesa, que hai baixas, hai que darlle os días aos traballadores, pero é a primeira vez en ano e pico que pechan as dúas bibliotecas 3 días. Para a semana que ven, unha delas, e vanse alternando, estará aberta. Pero pechan un pouco máis. Estou vendo dende o día 23 de decembro ata novo aviso nos Tilos, logo si o 23 ata o 1 de xaneiro. Son 3 días, sí. Vale. Vale. Son 3 días, xa que hai moitos festivos polo medio, pero teño máis que mirar, son 3 días. Vale. Bueno, e así nos querríamos que non pecharan en ningún... No, che dicía que a nosa intención é que non se peche en ningún momento ninguna biblioteca, pero agora mesmo temos a situación que temos. Alguna cuestión máis, Noelia? Óscar. Ben, boa tarde. A primeira é unha pregunta. Queríamos saber cal é o horario de encendido do alumeado público, se temos un horario fixo ou se temos un horario variado, porque tivemos algunha destas preguntas ou algunhas destas dúbidas de algunha xente que nos preguntaba sobre que horas tiñan que encender as farolas. Vaiche contestar o concelleiro de área mellor. Boas tardes. Normalmente os horarios van de 6:15 a 7:15, van variando. E ora, según vai crecendo os días, co reloj que teñen, pois van cambiando cada 5 minutos aproximadamente para encender un poquinho máis tarde. Moitas gracias. E outro, un rogo que creo que xa o comentáramos unha vez, pero de todas maneiras, hai que reemplazar unha farola que está diante do tanatorio de Montouto, que está
estropeada, vamos, en mal estado. Pero que é dentro do tanatorio ou é diante do tanatorio? No, a que está diante. Que se atirara, efectivamente. Bueno, pero faltanos porque nos sirvan o material. Non é, está pedido, pero realmente temos bastante retraso que a empresa esa hora de traernos a ese tipo de... Sí. Está pedida, pero é por culpa máis da empresa que nosa. Nada máis, Venega. PSOE, por favor. Sí, bueno, varias das cousas, o tema de ser os últimos, tiñamos pensado comentar dúas cousas igual, o tema das marquesinas, que xa o levamos a varios plenos, si quería facer unha pequeniña apreciación, e que na zona de Calo, o bus que vai desde Firmistans, que nos leva hasta Santiago, non é unha ruta especialmente complicada, e sí solicitamos en varias ocasións que se puxera horario nas paradas, porque os fines de semana o horario non é o mismo, a xente que vivimos ali o sabemos, pero o fin de semana sí se modifica e nos atopamos con moitas, e os festivos tamén, con xente que se tira horas nas paradas esperando que pase o bus, porque cando habitualmente pasa cada media hora, nos festivos e nos fines de semana. Entonces, esa sí que vos agradecería. Penso que é unha ruta moi comprensible, porque é unha ruta cada media hora, directa, non hai nada que explicar, simplemente poñer os horarios. E o solicitamos en varios plenos xa desta legislatura. Xa o tiñamos solicitado na anterior, pero nesta tamén. O despeche das bibliotecas, bueno, perdón. Claro que non é unha ruta complicada, pero é Firmistán-Santiago. Claro, pero é que aí teño que poñer 18 rutas máis que pasan pola Nacional 550 en todas as marquesinas. Claro, pero é que nos temos que poñer todas as rutas que pasan, igual que pasa pola AC841. Entonces, ti imagínate, 18 rutas que veñen desde Ribeira, que salen da parte de abaixo, Ribeiras, bueno, pois desa parte, máis a de Firmistán, Santiago, son 19 rutas. Non é, eu polo de Firmistán non teño problema ningún, mañán imprimo tal, meto vinilo e o pego. O problema é, que fago cas outras 18 despois? Eu o que quero é buscar ter un modelo asequible, a ver, que sea visible e entendible por os veciños, efectivamente, pero é que eses horarios desa ruta, Maite, sabes perfectamente que levan 30 anos funcionando no mismo horario. No, digo, levan 30 anos funcionando nese mismo horario, por non dicirche 40, porque eu fui usuaria dese transporte, e levan toda a vida co mismo horario. Cada media hora e os fines de semana pola tarde, pola mañán hasta as 2 da tarde e pola tarde as 4 da tarde, as 6:30 e as 10 da noite. Eu non sou usuaria eu podo dicir que non cambiou o horario porque o que vexo é a xente horas na parada esperando desesperada os fines de semana. Que o autobús non pasa é unha cousa. Nós non temos aquí ningún tipo de reclamación de que o autobús non pasa. Ahora, que os horarios son os mismos, eso asegúroche, porque aparte o dossier dos horarios o teño abaixo. Do tempo que levamos aquí no Concello, levo 3 actualizacións, é dicir, 3 dossier que se sacan. Entonces, é que non cambiou ningún tipo de horario. Ahora, eu non teño problema ningún en poñero desa ruta, pero despois teño que volver a cambiar outro gasto. Ou economizamos ou gastamos. Entonces, a ver... Como queramos, pero xa levamos tempo co tema dos horarios nas marquesinas. Bueno, pero non hai problema. Yo poñemos solo da ruta de Firmistán-Santiago. No, hai que buscar un modelo. Un modelo que englobe todo. Que poidan entender. Me dei por contestada, sigo sin entender como non o damos solucionado, xa ven pero eu pensaba, sinceramente, eu non tuve tempo, o único que conseguí foi que se contratara unha persona máis, pero que vos tamén estabades a favor cando nos queixábamos, eu recordo, además, penso que foi Lucía, precisamente, quen apoiou a nosa proposta, é dicir, todos estamos de acordo en que as bibliotecas non deberían pechar, e menos no tempo de lecer nin nas vacacións. É dicir, penso que é unha petición que todos podemos estar de acordo, porque é así. En outros concellos non pechan, entonces hai que buscar unha solución. No, pero se ninguén non discute, eso non é discutible. Eu penso que aquí todos os que estamos, a corporación entera, quere que as bibliotecas, como é lóxico e normal,
O tema é que hai que buscar unha solución. Acaban de dicir que, polo menos, por primeira vez, en un ano e medio, que se di pronto tamén, cousa que anteriormente non sucedeu nunca. Por lo menos, solo en 3 días, temos a mala sorte de ter unha persoa de baixa, a outra persoa ten que descansar, porque, todo o mundo ten dereito. Claro. O que a mí me parece surrealista, e mo parecía antes, e tamén temos manifestado a mesma queixa. Nos conseguimos que se contratara unha persona, que facía falta, obviamente, Alberto non dá para 2 bibliotecas, e non estaba... Pero, claro, que abres as redes e de repente ves, pecharemos as bibliotecas en Nadal. Estudiantes sin bibliotecas, familias que poden acceder ás bibliotecas... Pero de todas maneiras, simplemente... A ver, nós non queremos pechar en ningún momento. Eso está clarísimo. Agora, que te chame a atención abrir las redes e ver eso, cando lo vas vendo, 16 anos polo menos. Que se nos escoita igual. Comentabades que tamén estabades de acordo en esa queixa, por tanto, o comentario é que seguimos co mismo. Simplemente era eso. Pechamos as bibliotecas en Nadal. Vamos a ver máis de 3 días. Da igual. A bon entendedor, poucas palabras faltan. 3. Pero es que non debería ser... Son 3 días, non debería de ser ninguno. Xa partimos desa base, pero son 3. Na túa época de concelleira, canto cerraban? Non podemos volver a eso, porque si volvemos a mirar... no, por mí, como si queredes volver á época de Armando Blanco, a mí me dá o mismo. A idea é avanzar e solucionar, e a idea que debería ser... Eu estuve moi pouco tempo ao frente, que rapidamente nos largaron, pero... 2 anos, máis do que levamos nós, e de momento é a primeira vez que pechan 3 días as 2 bibliotecas. Fómonos amañando para que non pecharan con 2 persoas e 2 bibliotecas, fixemos encaixe de bolillos para podelas ter abertas. Estiveron abertas hasta esta semana. Hai unha baixa, hai un papá que necesita pedir días pos seus fillos, que ten todo o dereito do mundo, e hai veces que non ten máis recorrido, non... Pero por si sirve de suxerencia, a idea e a proposta para un concello que quere medrar e que quere atraer xente debería ser non solo pechan 3 días, debería ser non pechan nunca, porque sempre hai xente que precisa utilizar as bibliotecas e penso que todos estamos de acordo en eso. Simplemente, habría que buscar unha solución. Non mirar para atrás, porque mirar para atrás non nos vai a solucionar nada. Efectivamente, e non recriminar lo que uno non foi capaz de solucionar. Nos estamos intentando facelo. Pasamos a outro. A semana pasada, non sei se foi a semana pasada ou un pouquiño antes, creo que foi a semana pasada, fixeronse unhas obras no acceso ao CEIP da Ramallosa que provocaron un desconcierto terrible entre os pais. Non se podía acceder, tuveron que os propios pais regular o acceso ao centro, porque cando chegou a policía local xa non había, xa os pais entraran e saliran e regularan eles o tráfico. Non sei a que foi debido, si explicades. Pois a obra de Chaves. Efectivamente, eso está mal e intentaremos que non volva a suceder. Sí, pero sabes que pasa? Vos estades nas mesas de contratación, sabedes que sae o que sae, ti entendes e interpretas porque a normativa está clara para todos, despois que o fagan ou non, claro, e cando xa te ves en riba, pero está claro que teremos que ir incluso a vixiar eso. Non entendo que sea vixiar, me pareceu, polo que me contaron, que o problema foi un desaxuste, decir, é unha obra que obviamente había que facelo, faltaría máis, pero o mellor horario non foi o aceitado, é dicir, que se provocou semejante atasco entre os pais que... Sí, pero tamén que saibades que dende aquí, ni dende o equipo de goberno lle decimos as subcontratas que salen nas mesas, a que hora teñen que ir ou deixar de ir. Saben perfectamente que aí hai un colexio, saben que teñen que ter todo señalizado, saben que teñen que ter o mínimo impacto, pero xa foi apercibida a contrata. Vale, a ver... Este día, casualmente, pasei polo Instituto de Cacheiras, tiven que estar estacionada un tempo no aparcamento, e mentre estaba esperando me decatei de que estaban xa os autobuses para recoller aos nenos, vale? Os nenos empezaban a salir e seguían pasando coches de pais
saltándose o sinal que proíbe o acceso en horario de entrada e salida. Pediría que a Policía Local, como se fixo en anteriores ocasións, se dé unha volta de cando en vez, porque non foi un coche nin dous, foron uns cuantos, cos rapaces entrando xa e accedendo aos autobuses. Unha suxestión. Pois tomamos nota, o comunicaremos e darei a indicación á policía para que así sexa, pero bueno, que saibas que tanto Protección Civil como Policía están nos centros escolares. A ver como podemos facer, volvemos ao mesmo, con permisos e demais, para que vayan tamén ao instituto, que inclúan na ruta. De feito, sabedes que no Cole de Reis hubo un problema co semáforo, que non acababa de arranxarse, bueno, porque faltaban pezas, unha serie de casuísticas que coñecedes perfectamente. A policía tivo problemas, tuvo que ir un a un sitio, outro a outro, porque, bueno, o resto estaba de descanso e demais. De todas formas, falarei coa policía mañá mesmo. Sí, anteriormente non estaban a diario, pero si era unha medida persuasoria que de cando en vez pasaba por ali a polilocal e, bueno, chamaba atención, entonces se corre la voz e non pasan, porque realmente son moitos nenos os que pululan por ali e maiores, e os coches teñen unha sinal moi clarita de que en ese horario non se pode pasar, por tanto, deberían cumplilo. Hai unha petición que fixen hai varias semanas, incluso ao mellor máis de un mes, seguimos sin luz no lateral da Casa Común de Marisa Mirás. Cando se sale das actividades pola noite, non hai luz e as escaleiras están oscuras e non se ve nada. E estuvo a piques de caer unha señora maior, que, bueno, que podemos caer calquera, pero, porfa, esa luz, si a podedes arreglar, é a do lateral da Casa Común de Marisa Mirás. A ver... A que dá ao lado dos baños. É que se nos aconsellou... Pois non, esa non funciona. E sei que se aconsellou que era máis segura esa baixada que a de frente. Por iso que fai o monitor entrar e salir por ali. Pero claro, de noite, se chove e demais, non se ve. Simplemente, e claro, estamos de noite hasta bastante tarde. Vale, e para rematar, aquí vou a ser moi pesada, pero é que non me queda outra. E isto sí nos o demos feito en tempo e forma. Seguimos sin Consello Escolar Municipal e tiña que estar constituído o primeiro mes da legislatura. O Consello Escolar Municipal se inicia e remata ca legislatura e a un ano e pico despois de que comenzara esta legislatura e despois de reclamalo en moitas ocasións, seguimos sin Consello Escolar Municipal. María. Bueno, non está Virginia hoxe, que é coa que eu estou levando, e sería un pouco a que teria que explicar, porque tamén ela ten que nomear alguén que aínda non me nomeou. Entón, bueno, non podo hoxe dar máis explicación porque, vale, non, pois non leva ese tema. Polo demais, sí que me puxen en contacto coa Federación de AMPAs e teño que volver a solicitar os sindicatos porque non son as mesmas persoas. Espero ter esas respostas a inicio de ano, porque xa non dependen de min nomear a nadie. Pero levamos moito tempo, aquí sí que, vamos, hai que poñerse serio, porque ante un inconvinte importante, o peso do Consello Escolar Municipal é importante, e o temos regulado, é dicir, hai unha normativa municipal que o establece. Por tanto, penso que xa son varias as ocasións bastantes nas que o requerimos e que xa a ver se non lo traen os reyes como agasallo. E como último, e para rematar, quería preguntar se sabemos algo, porque a xente sigue preguntándonos, do novo contrato do lixo. Temos algunha noticia, novedade? Pois, mira, sabes que temos unha persoa en contratación, xa xo dixen varias veces, o noso traballo está rematado, fai moitos meses ademais, pero bueno, vos ides ás mesas de contratación, sabedes todas as obras que se están facendo en Teo, eso todo tramitación, non é sacar unha varita máxica e facer así, polo tanto, volvoche a dicir o mesmo, están en ello, e eu teño bastante máis prisa que tú, asegurocho. Pero pregunta todas as veces, por suposto, que queras, o meu traballo xa está feito, estás tirando directamente a funcionaria. E eu che resposto.
Unha cuestión máis? Pablo? Monse? Bueno, pois damos por rematado o pleno. Felices festas a todos.